Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Continuamos conociendo a los diferentes candidatos para los próximos comicios de mayo y es que no queda nada. Hoy nos desplazamos hasta el municipio vecino de Fene y nos acompaña el alcalde y también candidato por el BNG. Estamos hablando de Juventino Trigo. Juventino, muy buenas noches y gracias por venir. Hola, moi boa noite. Lo primero de todo, ¿qué primer balance harías deste pasado 2022? Bueno, a verdade, do 2022 eu fago un balance positivo, moi positivo, a verdade. Se temos en conta xa o que é todo o mandato, pois hai que recoñecer, desde logo temos que recoñecer que é un mandato raro. Convulso, podemos decir un pouco tamén. Non tanto, pero un mandato complicado, moi raro, moi diferente, porque foi calquer cousa este mandato menos normal, non? Creo que todos e todas, alcaldes e alcaldesas, polo menos da comarca que estábamos en contacto, temos que pensar que marzo de 2020 marcou un antes e un despois, chegamos a gobernar e te topas con unha pandemia que ninguén ten claro como hai que xestionar, e todo aquilo que tiñas, todos aqueles proxectos que ti tiñas, todo aquilo que querías facer, de repente o botas a un lado e te atopas con que o que tens que facer é xestionar esa situación única e exclusivamente, non? E non sei, por eso digo que se collo este mandato, este tempo que estuvemos, e tamén teño que decir que en ese sentido, esa pandemia que nos colleu a todos co pé cambiado, hai que recoñecer que nos en Fene, desde logo, teño que pensar que foi algo exemplar, podo decir, non só pola xestión que fixemos nós dentro do Concello Municipal, sino tamén pola inmensa e fantástica colaboración que tuvemos por parte dos veciños e das veciñas, de empresas, o sea, particulares. A verdade é que nos fixeron, por decir de alguma maneira, esa xestión moito máis fácil, non? Entón, bueno, en global así, no ano 2022, bueno, pues xa se poderon enderezar as cousas, xa podeche, por decir de alguma maneira, retomar de forma seria e constante os proxectos que tiñes, e bueno, ainda quedan moitas cousas, desde logo, no tinteiro, que querremos, a mellor temos tempo de falar delas, por suposto, pero, basicamente, o que sí que temos que recoñecer é que, bueno, o 22 en sí, pensamos que foi un ano, xa foi un bon ano. Hablabas de esta pasada, de toda la legislatura en sí. En la parte política, recordemos, empezó a gobernar el Partido Popular, posteriormente se presentaba esa moción, BNG, Partido Socialista, Izquierda Unida, 2 años y casi 3 meses de pacto, deciden irse las 3 concejalas del Partido Socialista. A día de hoy, sin ellas, ¿cómo ha sido estos meses de trabajo? ¿Cómo lo habéis llevado? Bueno, a verdade é que levamos ben. A verdade é que levamos ben, nós tiñamos un obxectivo e tiñamos unhas ideas, un proxecto claro, sabíamos o que queríamos facer, polo tanto, seguimos esa folla de ruta e creo que está ben. Eu creo que a veciñanza está recoñecendo o esforzo que se estuvo facendo durante este último ano, como ben dís, e bueno, dende que abandonaron o goberno, foi un bo traballo, eu creo, estou convencido de que foi un traballo moi bon e se levou ben, quero decir, non houbo grandes, podemos ver que con un goberno estable, moi estable, en Fene hai un goberno estable, moi serio, e como digo eu, con ideas claras do que queres facer, e entón parece que é máis fácil traballar así. Esto es lo que ha sido estos últimos años, pero así, ¿cuáles son los principales hitos que le gustaría llevar a cabo en los próximos 4 años, que no haya podido hacer en esta, como decíamos, rara situación que hemos vivido? Bueno, temos moitas, a verdade é que temos moitos proxectos e moitas, como digo, moitas ideas, non? Pero eu, desde logo, hai unha serie de puntos que queremos continuar traballando, porque xa se están traballando, non é unha cousa de decir estás facendo ahora, non, xa levamos polo menos 2 anos ou 2 anos e medio como mínimo traballando, unha vez que pasamos o tema máis gordo da pandemia,
e temos varios obxectivos. En primer lugar, estamos falando de todas as obras que quedan por executar, basicamente tanto obras municipais como obras do plan de obras de Diputación, do POS. Hai algunhas obras que están, bueno, non vou dicir no aire porque as obras se van a executar, pero que levan retraso. É unha situación que non só ocorre no Concello de Fene, hai problemas coas empresas que teñen que... Todos los alcaldes de todos los municipios, sí, se sabe, nos contáis este problema de subida de precios y falta de empresas que puedan cubrir. Totalmente, nosotros temos algunha obra que tiña que estar rematada, me parece, casi é mañán mesmo, e ainda non se iniciou, ainda non se fixo nada, e a empresa, bueno, pues non dá sacado para diante. Eu entendo que as empresas, moitas empresas, tuveron bastantes dificultades co tema da COVID, pero ahora, bueno, pues nos atopamos un pouco con eso, non? Levas un pouco de retraso en proxectos, non? Entón, unha cousa é, o primeiro que hai que facer é ir rematando todos eses. Nós temos moitísimas obras, xa incluso do plan de obras do 23, quero dicir 22 e 23, que temos que rematar. A inmensa maioría, unha gran maioría, están todas rematadas, e menos flecos por algún tipo de dificultade. O sea, están todas enfocadas e están todas en marcha, por decir de alguma maneira, non? Da inmensa maioría sempre queda algunha cousa que tes que solucionar, un permiso ou algo desto. Entón, iso é o primeiro que queremos facer. Despois, hai outro obxectivo xa de cara a futuro, como me estabas comentando, bueno, futuro, presente, quero decir que en realidad estamos ya aí. Ya estamos aí, sí. Que son, por exemplo, o plan de urbanismo. O Pexón de Fene é un pexón de máis de 20 anos, con moitísimas dificultades, con moitas realidade, con moitas cousas que hoxe en día son impensables, que non se necesitan. Estamos falando das famosas APEs de sempre que eran, bueno, que crean unha enorme dificultade para poder construir en moitas zonas do Concello, que ao mellor hai 20 anos ou 25, cando se iniciou eso, podían ter algún sentido. Hoxe non ten sentido. Fene, como a inmensa maioría da comarca, non está aumentando a población, na que estamos bastante estables, sempre se van perdendo habitantes estes últimos anos, poucos, pero sempre se perden, non estamos aumentando. Por lo tanto, hai que dimensionar este plan de urbanismo, este novo plan de urbanismo, e adaptar o que hai á nova realidade, non? Eso témolo claro. De feito, se está avanzando, se está traballando, comentaban estes días que xa tiñamos a cartografía do plan, que é dicir, está en bo camiño, e ao mesmo tempo se acompaña de modificacións puntuais para en beneficio de moitos veciños e veciñas que ata agora non podían, por unhas cousas ou por outras, pois nin facer nada en terreos que son urbanos, que teñen todos os servicios, e resulta que teñen que os teñen ali para pagar contribución, como se di, non? Porque despois non lles deixamos ou non se lles permite facer nada. Entón, esas modificacións puntuais, hai unha que xa se levou a cabo en parroquias de Sillobre, de Magalofes e Maniños, que estaremos estes días, espero que xa poida entrar en vigor definitivo co visto da Xunta, remataba estes días o plazo, e ao mesmo tempo temos outras xa para parroquias de Fene, de Perlío, de Barallobre, de Limodre, quero dicir, xa se está iniciando incluso as consultas con veciños, que son demandas que hai no Concello desde fai moitos anos, non é ninguna novidade, quero dicir, pero nunca se abordou. Entón, nós fomos quen de poñelos sobre a mesa e estar traballando ahora mismo con elas, que xa digo, xa saíron unhas cuantas para diante, estamos con outras, e ao mesmo tempo, todo en paralelo, avanzando no plan de urbanismo. Eso creo que é algo que temos que desde logo desenvolver, non? Despois, a maiores de aí, bueno, pues temos un lote importante de xestións iniciadas nos últimos anos, nos últimos meses, pero sobre todo nos últimos anos, referente a outras administracións públicas. É dicir, parece que, eu outro día comentaba con a xente conocida, decía, parece que todos os líos que hai en Fene nos últimos 20 anos os estamos sacando para diante. É dicir, por fin, como se suele dicir, colles todo polos cornos e vamos a tirar para diante. Nos pasou cando estuvemos aí uns anos, co tema da famosa Ruber, dos neumáticos da Ruber, que conseguimos que en Fene fora o primer sitio onde se quitaran, pero en estes 3 anos que levamos agora, fomos quen de que se levar adiante, o que xa iniciáramos o derrubo da nave de Fondomar, en Barallobre,
para intentar recuperar esa fachada. De feito, se están facendo obras en esa zona outra vez, millorando, con un novo convenio que temos xa para asinar con Portos, que nos vai permitir que, bueno, instalacións que había ali, como algún parque e algunha cousa que levaba anos, bueno, en moi mal estado, porque non había un documento formal con Portos de Galicia, que era unha cousa que viña de atrás, probablemente Portos do Estado. Que lleva muchos años manteniéndolo desde claro, las arcas municipales. Efectivamente, entón, agora queremos poñer ali un novo parque, renovar todo o que había, e, bueno, e se está traballando xa en eso, esperemos. Pidieron la cesión, ¿verdad?, para Portos de Galicia. Non é unha cesión, é un convenio para que nós nos encarguemos, bueno, pues de o que estamos facendo de forma completamente, bueno, sin regular por ningún sitio, pues que teñamos un documento que nos diga, bueno, o Concello pode encargarse destas cousas e Portos se vai encargar destas outras. Entón creo que eso son cousas importantísimas, ese tipo de xestións. Temos tamén, que en futuro e en breve esperemos que teñan solución, xa fai meses se solicitou a cesión de algunhas vías de Diputación, a Estrada da Fraga, que é un tramo urbano dunha estrada provincial, que, bueno, levamos anos sempre con problemas de Diputación, ou estar en zona urbana, calquer veciño está para cambiar unha ventana da súa casa, como da rúa da Diputación, hai que pedir un permiso a Diputación. Bueno, eso intentaremos xestionalo nós, entón está solicitado, esperemos que ao longo deste mesmo ano todo parece indicar que esa cesión, unha vez quede a rúa rematada, pintada, aglomerada, como debe ser, se nos entrega o Concello, o mesmo coa Xunta, Marqués de Figueroa, no ramo en Barallobre, incluso temos solicitado que facernos cargo desas rúas, e, bueno, fai uns meses me dixeron que estaba todo en marcha tamén, por parte da Consellería. Quero decir, temos unha serie de asuntos que están en carteira, que se están traballando, por fin, e estes días temos xa tamén un informe dos técnicos municipais, un paso sobre a vía do tren en Perlío, que levamos con esa historia moitísimos anos, bueno, pois por parte da DIF, xa o ano pasado, no verano pasado, ou un poquinho despois do verano, se nos mandaron 6 alternativas de proxectos que tuvemos que mirar, as miraron os técnicos municipais, temos decidido agora cal é a máis conveniente, polo tanto, nas próximas semanas ou nos próximos días se lle remitirán a DIF a decisión, e xa para que nos manden tamén un convenio para asinar, e en principio, que é unha cousa que é moi importante, que eu sempre digo o mesmo, todo isto está moi ben, pero eu o que quero é que teñan orzamento, porque se ao final me din sí, pero sin orzamento, bueno, en ese convenio vamos a decir como se vai pagar e canto vamos a pagar cada un. O Concello está disposto a aportar cartos para que eso se leve a cabo, por lo tanto, todo parece indicar, e tras moitísimas reunións con Adif, bueno, pues parece que isto xa vai ser de forma definitiva, unha vez que se asine ese convenio, lóxicamente non vai ser cousa de 12 meses, nin de 24, pero mellor de 3 aniños ou 4, como decían eles, podía estar executada. Pues bueno, pues tamén son obras, quero decir, hai unha serie de cousas que estás traballando en elas, e despois, importantísimo, que xa se está facendo, xa temos exemplos claros, é dicir, recuperar zonas para a veciñanza, quero decir, hai pouco se adquiriu un local, casi 1.600 metros cuadrados para instalacións municipais, para traslado de instalacións municipais, que o propio Concello ten despois de tantos anos e despois de tantos traballos que estamos pasando para o que é, bueno, adaptar os edificios municipais á mobilidade, a que calquer persoa poida acceder a accesibilidades locais municipais. Bueno, pois temos algún departamento a día de hoxe que está nun primeiro e sin ascensor. Quero decir, bueno, pois todo eso se estuvo traballando para adquirir ese local con a subvención da Diputación, está adquirido, o temos xa para preparar un proxecto para acondicionar, como digo, recuperar espacios. Se traballou e está aí xa un terreo na parroquia de Sillobre para un aparcadoiro, que era unha demanda de toda a parroquia de facía 20 anos tamén, que non tiñan un sitio. Bueno, pois aí está, xa estamos tamén mirando unha memoria para ver como se pode facer agora, pero xa está adquirido, que é o que interesaba. Estamos tamén, nestes días esperemos a ver se podemos
se se pode asinar xa a adquisición de dúas parcelas pequenas que hai no Parque do Río Cádabo, un muiño que leva moitos anos, que foi un famoso pub de toda a comarca de Ferrol, o Druida, para adquirir, está xa pechado as cantidades, os importes, e a Casa do Lao, que fai que o Parque do Río Cádabo tamén despois de moitísimos anos poida ter continuidade e se abra a toda a veciñanza. 4 ou 5 cousiñas máis que esperemos poder continuar con elas daqui a final de anos e se seguimos gobernando este Concello. E quero decir, son proxectos nos que estamos traballando, nos que se está impulsando, e despois hai un cambio tamén con cousas que xa temos, que xa conseguimos facer, que eran importantes, demandas, porque para máis é un pouco o que estamos falando, non? Esas promesas que sempre faz e que desde o BNG defende, e eu como alcalde queremos cumplir e estamos cumplindo, porque eso hai que decirlo, se están cumplindo os compromisos que había de aparcadoiros na zona urbana e na zona das praias. O ano pasado, por fin, se asinou con varios veciños, con propietarios desas fincas, aos que estamos inmensamente agradecidos, porque para máis son cesións completamente desinteresadas para preparar aparcadoiros. Unha demanda de comerciantes, de hosteleiros de Fene era isto, e aí están, 4 en zona urbana, e 2 na zona das praias, que dende logo tamén hai que decilo, os veciños, veciñas, xente de hostelería, pues, agradeceron de moi boas formas, porque era algo que parecía que era imposible de conseguir, e aí está. E continuaremos, xa digo, están mirándose xa algunha outra zona, co cal, esperemos con ganas poder veo pechar. que poder seguir gobernando los próximos 4 años para poder terminar todos estos proyectos que me estás comentando. Sí, por supuesto que sí. ¿Qué objetivos os habéis marcado para las próximas elecciones, viendo pues cómo se mueve la ciudadanía, hablando con todos ellos? Recordemos que en las anteriores elecciones sacaban 6 concejales, al igual que el Partido Popular, Partido Socialista 4, ¿qué resultados se están barajando? ¿Qué expectativas reales han presentado? Realmente non te paras moito a mirar como vai a ser, é dicir, o que estás facendo é traballando, e eu son dos que digo que con traballo os resultados chegan. Entón eu creo que máis que estar mirando e facendo cálculos de a ver como vamos a facer, canto vamos, o que temos que facer é centrarnos, e en eso o goberno témolo claro, centrarnos en seguir traballando, non? Cales son? Bueno, eu estou confiado, penso que se poden gañar as eleccións, que se poden gañar, e esperemos que con unha maioría, polo menos reforzada sobre o que temos, non, actualmente. Entón, eu creo que sí que nos vai a ir ben nas eleccións, o que palpamos nos veciños e nas veciñas é que, a xente, a maioría, a inmensa maioría, está moi contenta, co traballo que se está facendo, e, aí estamos, ¿no? Lógicamente. ¿Qué opina de sus adversarios? Por el Partido Popular repite Gumersindo Galego y por el Partido Socialista se renova con Joaquín Ayala. Eu pouco teño que decir, ou nada, debo de decir, sobre o resto dos grupos, lógicamente, non? Eles saben, eles teñen os seus órganos de decisión, e lógicamente, cada un valorará o candidato que leva, non? Y con respecto a su equipo, ¿qué me puede contar? ¿Le va a haber cambios? ¿Va a contar con la gente con la que ya está trabajando? Sí, de feito, nós xa presentamos a nosa candidatura, xa se presentou no mes de marzo, é dicir, a candidatura xa se pechou en febreiro, en marzo se fixo unha presentación. De los primeros, porque sí que es verdad que casi a día de hoy están presentándose ahora todos los candidatos. Sí, totalmente. Nós en febreiro xa aprobamos toda a lista, como che digo, presentamos en marzo no Casino de Perlío, a verdade, con moi boa acollida, e nos 6 primeiros postos repetimos os 6 concelleiros que estábamos agora, e despois, hai xente nova. De feito, eso que hai que compensar entre experiencia e renovación, non? Estamos falando, casi renovamos 1/3 da candidatura, co cal, entra xente que te vai a empuxar
a seguir con novas ideas, con novas, con unhas ilusións ainda moito maiores das que temos os que estamos actualmente, e eu creo que é unha combinación, dende logo, moi boa, non? E agora mesmo o traballo que están facendo os meus compañeiros de goberno é un traballo, eu teño que calificalo de excelente, co cal vemos que desde unha cousa hasta outra, desde promoción económica, onde vemos que Fene sigue avanzando en comercio, hostelería, é dicir, non quedou estancado Fene, nos últimos anos estamos todo o contrario, non? Estamos avanzando moitísimo en ese eido de promoción económica, estamos, bueno, Fene sempre foi e continúa a ser un referente a nivel cultural, as actividades culturais e deportivas en Fene son das máis coñecidas que da de hecho comarca. hablaremos al terminar casi esta entrevista de todas las actividades que se presentan ya este fin de semana, que Sí. vamos, está el fin de semana completito, pero eso se da después, para finalizar. Quería preguntarte también por una actuación la que se está llevando a cabo por parte del Ayuntamiento y la Xunta con esa mejora de la zona de la lonja de Barallobre. Sí, era un pouco que falábamos antes, é dicir, por parte de Portos se preparou un proxecto para, bueno, aglomerar todo o que é a zona do Peirao, e ao mesmo tempo, bueno, aí había un problema continuado, moi reiterado, que era que por esa zona pasan os buses que van a recoller os nenos para levar aos colexios, e en esa zona, bueno, pues, cando os vehículos, sobre todo, que estaban na zona da cofradía, da lonxa, estaban estacionados, pois os buses tiñan dificultades para pasar por aí. Entón, Portos acometeu esta obra de reducir un pouco un dos xardís e acondicionar plazas de aparcadoiro, non? Entón, o Concello que fixo, unha vez que tiñamos eso sobre a mesa, aproveitar esas obras para decir a Portos, oye, vamos a poñer iluminación en esa zona de aparcadoiro, porque a obra de Portos non o contemplaba. Entón, bueno, falando con Portos, efectivamente, contemplaron isto, deixaron preparadas pois, unhas canalizacións para que ahora o Concello coloque unhas luces para iluminar toda esa zona, non? Como digo, bueno, e en ese convenio que estamos falando, tamén se vai incluir todas esas servicios que vamos a prestar nós e aproveitando, lóxicamente, esas obras para mellorar aínda máis coa colaboración do Concello todo o que está facendo Portos. Que esa iluminación que van a mejorar no solo va a ser en esa zona, sino que lo están llevando a cabo por todo el municipio. Sí, de feito, hai xa fai meses, despois de ver, por un lado, o tema dos precios da luz. Claro, que la necesidad del ahorro energético ahora es... Estamos todos a a traballar en eso, non? Por un lado eso, por outro lado, que realmente había zonas en donde facía moitos anos que non se renovaban, co cal a calidade da luz, bueno, os veciños protestaban ou solicitaban que se fixera, e o que fixemos foi pues, o que estamos falando, un proxecto, ver que podemos facer, como se pode facer, e programar que cousas se van facer. Programamos e cambiamos cerca de casi 200 luces ao largo de distintas parroquias do Concello. Algo que realmente, que parece, por un lado, os veciños e as veciñas, toda a veciñanza de Fene está encantada. Nos chaman de todas as parroquias porque parece, como algún nos di, parece que isto xa é día. E por outro lado, isto nos vai supoñer un aforro enerxético probablemente en todo ese consumo, polo menos se está calculando dun 50%, co cal, bueno, pues, a inversión que estamos facendo, si esto sigue así, en pouquiños anos a vamos a ter amortizada. De otro aspecto también me gustaría preguntarte de esa visita que tuviste de la hija del escritor fenés, Bieito Cupeiro, en la que os solicitaba esa vuelta de los restos mortales de su padre para el municipio. Cuéntenos cómo fue ese encuentro. Sí, bueno, pois a verdade é que casi se pode decir que é emotivo, inda que non coñeces a xente, coñeces a historia de Bieito Cupeiro, e cando recibimos estos mesmos días unha chamada da súa filla de que quería visitar o Concello e, bueno, comentarnos, falar un pouquiño e facer algunha proposta bueno, respecto ao seu pai, bueno, pois nosotros a verdade é que o acollimos ben, non? Despois desa reunión, pois ela pedía un pouquiño a súa ilusión e a familia e nos di que a do seu pai, lóxicamente, que era, bueno, pois volver repousar outra vez na súa terra, na súa parroquia, no seu concello, e, bueno, o concello desde logo préstase a poder
facer ese traslado, lóxicamente, bueno, o traslado terán que facer a familia, xestionar na Argentina todo o que teñan que xestionar, e desde logo o Concello, bueno, pois, se un homenaxe se vai a facer si isto se leva a cabo nos prazos que a familia, bueno, quere canto antes, pero bueno, e se fa un bon homenaxe, un recoñecemento que está ben merecido, dende logo. Y si hablamos de actividades, ya se ha anunciado el 13º concurso de tapas de Fene. Sí, por fin, como falábamos antes, non, somos un referente, pero en promoción económica, en cultura, en deportes. Este ano casi 22, en o que levamos do 23, por fin se poderon retomar todas as actividades que levaban paradas estes 2 anos e medio, algo así, non? Entón, este concurso de tapas, esperemos, ainda non rematou o prazo, pero que sea un revulsivo máis, sempre tuveron moitísimo éxito, hai miles de participantes en este concurso de tapas, e eu estou convencido que a hostelería o vai a notar, vai participar e vamos a notar pois eses fins de semana, este ambiente en Fene que bueno, que xa existe actualmente, pero vai estar reforzado e bueno, e estamos, dende logo, pelexando en esa área, porque pensamos, bueno, é imprescindible, non? Todo o que sea promoción económica en pequeno comercio, en servizos, en o que son a hostelería, redunda sempre en beneficio, primeiro do Concello, lóxicamente, dos veciños e veciñas, e do emprego, que ao final, bueno, pois aí está, seguimos pouquiño a pouco, reducindo, estamos sempre xogando con isto, pero a mí me fai gracia moitas cousas, destas cousas imposibles que dis, que, bueno, en Fene, cando o goberno BNG, todo iso que parecía estar parado, como falábamos da Ruber, de Fondomar, o Punto Limpo, que tamén lles podo decir, está ¿Qué adxudicado. pasa con el Punto Limpio? Está listo. Quero decir, o Punto Limpo, hai unha empresa adxudicataria que o ten dende o mes de decembro, xa está solicitado á Xunta, porque os puntos limpos teñen que estar autorizados de reciclaxe por parte da Xunta á empresa que ten a adxudicación, está solicitado, de feito, esperemos poder reunirnos con a directora xeral que leva este asunto en breve, por parte dos concellos que estamos implicados, Cabanas, Ares e Fene, para que axilicen ao máximo os permisos, porque agora é cousa de Xunta e de empresa. O Concello, por fin, en decembro de 2022, todas as xestións que tiña relacionadas co Punto Limpo, despois de tantas historias, sí, tiempo. Aí está. Entón, eu moitas veces digo así, parece, outro día falando así, decíamos, bueno, pois sí, realmente, o BNG chega a Fene para solucionar os problemas que hai, que están enquistados desde fai anos. E bueno, e aí estamos, non? E entón, bueno, por eso vos digo que a nivel, incluso a nivel de emprego, a nivel de actividade, me facía gracia porque outro día, mirando unhas estadísticas, decía, bueno, pois mira, cada vez que goberno o BNG en Fene, baixo o paro. Curiosidades, vamos a deixalo en curiosidades, pero sempre esas curiosidades se dan cando se fai un esforzo para que eso ocurra. É dicir, pouco pode facer o Concello a nivel de emprego, bueno, pero se eu son capaz, e o Concello de Fene é capaz, e o goberno que está en Fene é un goberno en serio, como digo eu, con proxectos, e somos capaces de impulsar, estamos en un concello pequeno, lóxicamente, de impulsar que con esas actividades de promoción económica, con estas pequenas cousas que ti vas facendo, eres capaz de impulsar que eso xenere riqueza e emprego, nosotros nos damos por satisfeitos, lóxicamente, non podemos ser moito máis ambiciosos. Y para finalizar, como comentábamos, este fin de semana va a haber una ruta y también una competición de patinaje artístico. Efectivamente, como falábamos, tema cultural e deportivo por un lado e o que é o patinaxe polo outro. Dende o verano pasado se iniciaron tamén rutas por todas as parroquias, dirixidas sempre con, bueno, algún guía da propia parroquia que vai comentando e a todos os veciños ou todos os participantes cada unha das zonas, que ocorre aquí, que ocorre no outro lado, de onde ven isto, de onde ven o outro. Bueno, pois, no inverno tuvemos que paralas, lóxicamente polo tempo, e se retoman agora nas parroquias que faltan, non? Entón, está este próximo sábado en Sillobre, na parroquia de Sillobre,
e despois, ao mesmo tempo, a competición de... ¿Cómo se pueden inscribir en estas rutas? ¿Qué es lo que tienen que hacer? Ou ben chamada telefónica ou ben vía telemática, entrando na página do Concello, teñen ali directamente xa a posibilidade de inscribirse, se queren, se son xente da propia parroquia de Sillobre, se o falan que isto se fai en colaboración con a Garimo de Sillobre, que a sociedade, falando con eles, trasladan eles tamén esa posibilidade, e a maiores, incluso o propio día 15 tamén hai unha homenaxe a Pitusa Arias que se fai no pote de Maniños, con unha comida, unha pequena homenaxe a que foi durante tantos anos redactora de Radio Fene e que nos deixou hai pouco tempo, en realidade. Entón, outra actividade que seguramente que é máis sentimental que cultural, pero tamén con moito de cultura. Juventino Trigo, como siempre, un placer tenerte en este espacio abierto y mucha suerte para los comicios de mayo. Moitas gracias, tanto por ternos aquí como por desear esa sorte que sempre axuda. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.